Talento, creatividade e imaginación. Cualidades que como novos creadores audiovisuais aínda estades a tempo de demostrar na quinta edición do Fin de Curta. Un maratón impulsado dende a área de cultura do campus Terra da USC froito do convenio Lugo Cultural, que conta co apoio da Deputación e do Concello de Lugo. Todos aqueles interesados poden formalizar a súa inscripción ata o vindeiro xoves 25 de xuño. Tan só deberán cumprimentar a solicitude de inscripción que poden atopar na páxina web de Lugo Cultural e envíala ao seguinte enderezo de correo electrónico. A partir do día 26 e ata o 29 de xuño comezará o prazo para presentar as curtas que deberán realizarse neste período. Fin de Curta premiará o mellor traballo con 500 euros en metálico e aos dous mellores coa participación na 42ª Semana de Cine de Lugo, onde competirá polo premio do público a mellor curtometraxe galega. Todos os requisitos necesarios na realización da curta xa se poden consultar nas bases do certame ou nos seguintes teléfonos de contacto.